sofá e vamos a facer un experimento chamado a botella que respira. Eu chámome Carlos. Eu chámome Jorge. Eu chámome Iago. Eu chámome Juan. No experimento precisamos 4 palliñas, 2 globos, Plastilina, Un guante de látex. unha botella de auga baleira de cinta aislante. O primeiro que debemos facer é cortar a botella. A continuación, meteremos a palliña dentro do globo e coa cinta aislante o enrollaremos. Unha palliña dentro de outra e as atamos con cinta adhesiva. Ten que quedar así. Entón, introducimos as pallillas dentro da botella e as sellamos con plastilina. Colocamos o guante de látex alrededor da botella e o sellamos con cinta adhesiva. O que pasa? Con este experimento o que intentamos expresar é a respiración pulmonar que temos os humanos e algúns animais. O guante de látex fai de diafragma, os globos de pulmóns e as palliñas de vías respiratorias. Entón, cando o diafragma se baixa, os pulmóns se enchen porque consiguen aire a través das vías respiratorias. ¡Hasta otra!